Onte descubrín por primeira vez na miña horta nunha masanceira cochinilla algodonosa e boteille o xabón potásico. Boteille unha vez pola mañán e unha vez pola tarde. E para que vexades que funciona vou na ir mirar e vou volar a enseñar. E tamén vos vou deixar o enlace de como se fai, como preparar para ter á man sempre o xabón potásico, porque vos vai a facer falta tanto para o pulgón como si vos aparece tamén cochinilla algodonosa. E de mirar o vídeo e preparade o xabón, porque en algún momento ha vos de facer falta. Xa desvixen moitos, Chámase cochinilla algodonosa. Aquí nesta ramiña había un pequeno iniño. Sí, esta teñolle que botar agora xabón. Nesta rama había moitísimo e o pulgón tamén xa está prácticamente morto. Sí que funciona super ben, de xeito ecológico e económico, porque non custa casi nada. Síganme para máis consejos horteláns.